Conta atrás para o inicio da quinta subida a Pontenova puntuable para o Campeonato Galego de Montaña. Seis mangas en dúas xornadas nun treito de preto de 5 km alta a Ugaxosa que percorreron unha trintena de participantes. A subida está nunha das millores xuntamente con Pontevedra e Chantada. Eu creo que sí, que é o mellor que unha das millores do galego. Básase bastante na organización e despois o trazado que temos aquí é bastante bon. É moi bon para fórmulas e barquetas. O gañador absoluto, Sergio Vallejo, co seu Citroën DS3. O piloto meirense conseguiu os mellores tempos na cuarta e na sexta e última manga. Estaba complicado ca auga, estaba moi deslizante, pero tamén eso nos permitiu ganar, porque co meu coche en seco era difícil frente aos monoplazas, sería casi imposible en seco, así que... Por un lado, complicado para os espectadores e tal, máis difícil de conducir e controlar os coches, pero o meu coche en esas condicións vai moi ben. Os mandos do seu Fórmula, o líder do Campeonato Galego de Montaña. Na Pontenova acadou o segundo mellor tempo na xeral e o primeiro dos no carrozados. Ten 20 anos. La primeira carrera del año en agua, pocas carreras, la verdad, gracias a Dios, corrimos en agua y bueno, está bien, no se trata de ganar solo en seco, sino que también mojado hay que demostrar que también se puede. A choiva supuxo un atranco para o ribadense Iván Lindín, un exemplo de superación co seu coche adaptado. Esta é a subida da casa, ¿no? Digamos. Bueno, esta non é a primeira que fago, non puiden facer a anterior, a de Santa María de Olla. E o ano pasado, bueno, seguindo o campeonato como puiden, creo que fixen 4 probas. Veño con un motor novo, puxemos un motor moito máis potente. Non me favoreceu nada que chovera, non? O trazado e a organización da proba contou tamén coa aprobación dos afeccionados ao mundo do motor. A organización está moi ben. Nosotros somos aquí do pueblo, bueno, hai xente daqui correndo, hai xente daqui dos arredores, bueno, sí, somos aficionados, a verdade que sí. A seguridade foi un dos aspectos valorados, en especial entre os que acudiron en familia. A nosotros nos gusta moito velos, e queríamos ver como iban, nosotros nos gusta como fan as curvas, a que velocidade van e todo. Porque seguro, é máis ves a salida da curva aquela que é bonita, é un traviño reto que dá gusto velo. A subida tivo ademais outro aliciente, a disputa do primeiro trofeo da Mariña Lucense. Sí, quero darlle as gracias á organización unha vez máis, porque ano a ano, pois... Están cumplindo un traballo moi bon da organización, e é o que dicía o presidente, non? Que era unha das mellores organizadas de todo o campeonato galego, e eu creo que é porque eles traballan de arreo e traballan ben para facer ano a ano pois, unha actividade que non deixe de traer xente a Pontenova, non? E dinamizar pois, un fin de semana o que é o povo. Tralo espectáculo deportivo, follas de loureiros e baño de escuma, entre os aplausos dos seguidores.